toda a legislatura. Vostedes careceron de política económica neste Concello e o informe o di claramente, é dicir, presenta un déficit, como di o señor Millán, maquillado de aproximadamente 1.700.000 euros e ten os seus motivos. Un goberno que en 4 anos non aproba uns orzamentos e non é como di o señor alcalde, como se dedica a decir nos mítines que vai dando, é dicir, que a oposición que el non fixo cousas en Moaña porque a oposición votou en contra, e que el en 4 anos non presentou nin tan sequera unha proposta de borrador duns orzamentos a este pleno. Esa é a realidade. A realidade é que vostedes non foron capaces de presentar un borrador. E se vostede quere seguir mentindo, siga mentindo durante a campaña, que habrá momentos tamén para debatir ese tema. Vostedes non presentaron orzamentos, vostedes non cumpriron o plan de axuste que este pleno, que se aprobou neste pleno, ni unha soa medida do plan de axuste foi cumplida. Por lo tanto, é normal o informe de intervención. É normal que diga que hai déficit neste Concello, é normal que diga que o remanente de tesorería é negativo, porque sin cumplir os dos aspectos básicos da política económica é imposible que o informe sexa de outra forma. E ainda máis, vostedes, sendo coñecedores de que os ingresos deste Concello se estaban reducindo a pasos asigantados, é dicir, non hai mesmos ingresos en licenzas, en cousas que estaban presupostadas nos orzamentos do 2011, non tomaron ni unha soa medida para poder combatir este decrecemento, senón que o que fixeron foi unha negligencia na xestión do gasto. Unha negligencia na xestión do gasto que ven dicindo a interventora informe tras informe relativo aos plans de axuste. Entón, é moi claro, é dicir, vostedes podían saber aforrado un concelleiro de Facenda durante 4 anos, podían saber aforrado ter a concelleira semana sí, semana tamén, dicindo que nos iba a presentar uns orzamentos, cando a realidade é que hoxe é o penúltimo pleno desta legislatura, estamos sen orzamentos, sin cumplir plan de axuste e sin ninguna medida de contención do gasto neste Concello. Sí, señor Ferrer.